Breixo leva 5 tempadas con nós, foi un acerto tremendo haberlo traído aquí e o disfrutamos durante estas 5 tempadas, respetamos a decisión de deixar o clube e nada, que lle vaya todo moi ben no deportivo e no laboral e familiar. E Breixo, pois bueno, Breixo tamén veo sin facer ruído, marcha sin facer ruído, e é unha gran persona e é un gran xogador tamén. Breixo, por nada, foi unha das mellores fichaxes que fixemos, xunto con Pedro. Fichámoslo no 2019, foi difícil traelos, pero convertiuse nun verdadeiro líder da defensa e do equipo. Pois estamos encantados con ele, gustaríanos que estivera máis tempo, pero bueno, hai que respetar a súa decisión e nada, desexarlle o mellor no futuro. De Breixo é o mellor xogador con menos pinta de xogador co que xoguei. Bueno, desexo o mellor, que ojalá sigan ligados ao Antela de outra maneira, non? Eso, que vai ser moi difícil cubrilos.